yo na área da política social ten que ver co complemento, reforzo do complemento autonómico ás pensións non contributivas. Bueno, que este ano a Consellería de Política Social viu aumentado o seu orzamento en casi un 25% para facerlle frente basicamente ás necesidades de reforzar as axudas de inclusión social nesta conxuntura e, por lo tanto, igual que aumentamos un 50%, por exemplo, o bono social térmico, pasou de 100 a 150 euros, a parte autonómica que se engade a parte estatal, se aumentou un 50%, a risgas, as axudas de inclusión social, se incrementaron nun 8%, e hoxe acordamos tamén melloras para o complemento extraordinario dos perceptores das PNCs, das pensións non contributivas. Por tanto, en que este un complemento, se ven engadindo as pensións non contributivas nun solo pago, que ademais ingresa de oficio, sen que teñan que facer ningún outro trámite as persoas que xa están recibindo as PNCs, e o que facemos, o que acordou o Consello da Xunta de Galicia, é que no complemento que se vai ingresar este ano, e que se ingresará nos primeiros días do mes de abril, en apenas un par de semanas, se incrementa un 6% a cantidade que se recibiu o ano pasado, por tanto, pasarían a ser 218 euros, e este complemento ás PNCs vai supoñer, despois deste aumento, alrededor de 8 millóns de euros que se engaden as propias pensións non contributivas que reciben as persoas que teñen dereito. Xa digo, aumento dun 6% respecto ao ano pasado deste complemento, que é certo que Galicia empezou sendo pioneira entre as comunidades autónomas que aboaban este complemento, ora hai outras que se uniron, outras que o siguen sin pagar, nos o seguimos pagando e aumentamos un 6%.